Recibimos a nosa vida física das nosas nais físicas. Por esta razón, cando pensamos na vida eterna da que falou Deus, non podemos ignorar este asunto. Entón, a través de quen só podemos recibir a vida eterna? Podemos recibila só a través de Deus Pai? Non podemos. Dice que todo o que hai nesta terra é unha copia e unha sombra do que hai no ceo. Que a vida se dea a través das nais neste mundo de sombras é un feito claro. Se na sombra hai unha nai, que hai da realidade? Non debería existir tamén a realidade desa nai. Necesitamos confirmar este asunto a través da Biblia. Cando analizamos este asunto a través dos 66 libros da Biblia, non testemuñou Deus Pai sobre a existencia de Deus Nai. Vexamos Xénese, capítulo 1, versículo 26. Despois dixo Deus, fagamos o home á nosa imaxe e á nosa semellanza. Deus dixo, fagamos o home á nosa imaxe. Deus non dixo, que faga eu o home á miña imaxe, senón e fagamos o home á nosa imaxe. Despois, que dixo? A nosa semellanza. Despois diso, que dixo? E creou Deus o home á súa imaxe. Claramente, o Deus que creou a humanidade expresouse como nós e dixo, fagamos o home á nosa imaxe. Entón, non significa isto que os deuses creadores, que se expresaron como nós, deben existir. Aínda que só botásemos unha ollada a esta escena bíblica, non estaría bastante claro que a humanidade non foi creada só por Deus Pai. Continuemos co versículo 27. E creou Deus o home á súa imaxe, creouno á imaxe de Deus, creouno varón e femia. A imaxe que foi creada como resultado das palabras fagamos o ser humano á nosa imaxe resultou ser varón e femia. Cando se difagamos o ser humano á nosa imaxe, non é doado para calquera entender que Deus é plural. Polo tanto, cales son as dúas imaxes de Deus? Conforme a imaxe de Deus, non foron creados un varón e unha femia. De feito, como chama toda a humanidade a imaxe masculina de Deus? Chamámono Deus Pai. Entón, como debería chamar toda a humanidade a imaxe feminina de Deus? Por suposto, é Deus Nai. Deus creou todos os sistemas desta terra conforme a súa vontade e o seu plan. Fixo para que puidésemos comprender os sistemas do ceo. En realidade, quen ten a capacidade de darnos vida física? Isto só o poden facer as nais. Do mesmo xeito, de quen debería a humanidade recibir a vida espiritual, é dicir, a vida eterna. Debe ser a través de Deus Nai. Abriremos Gálatas, capítulo 4. No versículo 26 dice: En cambio a Xerusalén de arriba é libre. Esta é a nosa nai. Deste xeito, Deus ensínanos a través da Biblia o feito absoluto de que a nosa nai celestial existe con toda certeza. Entón, segundo a Biblia, a quen temos? Temos a Deus Nai. A Biblia testemuña que só a través da nai podemos converternos nos fillos da promesa que recibirán a vida eterna. A través destas ensinanzas cremos en Deus Pai. E mantivemos ata agora a nosa fe crendo na existencia de Deus Nai. Espero que reciba moita graza a través destas palabras. Con isto conclúo o sermón de hoxe. Moitas grazas.